Saudos, que tal como están case 350 cacharelas a acender en Santiago na noite máis curta do ano. A poucas horas da celebración do San Xoán, o Concello insiste en pedir sentidiño, máis ca seca que sufrimos ao atoparnos en grave risco de incendio. Agárdase unha afluencia masiva para desfrutar da noite meiga. Mañá a noite miles de composteláns e turistas desfrutarán da noite máis máxica do ano. Santiago xa ten todo preparado para celebrar o San Xoán, no que o Concello agarda case 350 cacharelas. A día de hoxe é posible que entre algún máis solicitude de privadas, pero das cacharelas públicas temos 60 autorizadas, algunha que non se vai facer das tradicionais, pois non vai haber envite. Eu creo que por primeira vez en moitos anos non se vai facer cacharela, e logo temos 282 solicitudes autorizadas de cacharelas privadas. Insisto, destas posiblemente entre algún máis, porque aínda que o plazo remataba o 16 de xuño, pois neste tipo de cousas somos flexibles para facilitar as ganas de festa da xente. Haberá cortes de tráfico en Pelamios, San Pedro, Pontepedriña e Fernando III o Santo. As medidas das cacharelas non mudaron con respecto aos anos anteriores. Así, as fogueiras que se acendan no ámbito urbano non poderán superar os 6 metros de perímetro, os 2 metros de diámetro e o metro de altura. En canto ao rural, as medidas serán 9 metros de perímetro, 3 de diámetro e 3 metros de altura. A marxe das medidas de seguridade básica, o Goberno pide sentido común ante o alto risco de incendio que temos no municipio. Hai que facer un chamado aproveitando isto ao sentido común. Na súa xestión estamos nunha época moi seca, nun ano moi seco, creo que desde que hai rexistros elevamos a primavera máis seca da historia, o risco de incendio é altísimo, está en niveles máximos. Todos estamos impresionados polo que está acontecendo en Portugal e quero insistir moito no sentido común, fundamentalmente nas zonas do rural, para evitar calquer tipo de incidente que logo teñamos que lamentar todos e todas. Para velar pola seguridade dos cidadáns haberá un dispositivo especial dos bombeiros e da Policía Local co apoio da plantilla completa de Protección Civil. Ás 3:30 da mañá será a hora límite para ter completamente apagadas as cacharelas. Agardemos que non haxa que apagar outro lume mañá no Concello, xa que está previsto que o alcalde anuncie a remodelación do seu goberno. O voceiro do PSOE, pendente dos cambios que dé a coñecer Martiño Noriega, espera que a crise do Executivo de Compostela Berta non se convirta nun nomeamento de mercenarios. E iso que sabemos é que o alcalde se quere alixerar de carga. Iso porque o dixo públicamente, non? Que ia renunciar a determinadas competencias, pois para dedicarse máis ás labores de representación do Concello. Iso foi o que dixo, non? Bueno, eu penso que en calqueira caso o alcalde sempre, en definitiva, quen ten que coordinar e, polo tanto, quen ten que asumir a responsabilidade do que foi o goberno. Pero, bueno, imos ver mañá. Ahora, insisto, eu espero que sexa unha remodelación de goberno, non un nomeamento de mercenarios para resolver os límites que a lo mellor poden ter amosado algúns concelleiros dos elixidos democráticamente. Máis cousas, a Plataforma polo Emprego atendeu no 2016 a case 750 persoas que participaron en accións de formación e inserción laboral. Deste total, 150 conseguiron un posto de traballo. Estes son os datos máis salientables do balance feito pola entidade esta mañá. A Plataforma polo Emprego leva case 20 anos traballando para mellorar o acceso ao mercado laboral de persoas en risco de exclusión social. Fano a través de distintos programas de formación e orientación financiados por distintas administracións como a Xunta e o Concello. No ano 2016 a entidade axudou a 743 persoas. Dese total, un dos colectivos máis amplos é o de persoas de 36 a 45 anos. Creo que é un dato moi significativo, non? Porque temos un grupo de idades fundamentalmente entre 36 e 55 anos, de forma bastante destacada, o que significa que nos traballamos con un sector de poboación que cando perde o traballo, cando non accede ao mercado laboral, ten maiores dificultades de inserción, non? Que de alguna maneira suelen ser estas persoas maiores, aínda que tamén é certo que o grupo de persoas novas tende a medrar, que era un grupo que antes prácticamente non tiña importancia ninguna, non? Desas case 750 persoas que recibiron asesoramento e formación, 150 acadaron un posto de traballo.
as 150 persoas que accederon ao emprego, creo que é un dato importante e, sobre todo, que tamén consolida o incremento de acceso ao emprego con respecto a anos pasados, como decía Miguel, pasando de 100 insercións a 150 insercións. É importante tamén, como destacaba tamén Miguel, pois que haxa un número, ojalá fora moito maior, de contratacións indefinidas. A Plataforma polo Emprego ten en marcha ata 4 programas de formación e asesoramento diferentes. O obxectivo é dar ferramentas ás persoas que máis o necesitan para ter independencia económica e social. Este xoves presentouse a publicación que resultou galardoada no Premio Xoana Torres. Trátase dunha convocatoria para traballos de ensaio que foi recuperada polo Concello o ano pasado despois de que se deixara de celebrar no 2012 tras 20 edicións consecutivas. A obra leva a firma de María Reimóndez. María Reimóndez foi a gañadora do recuperado Premio Xoana Torres, que levaba sen celebrarse dende 2012 e que pretende explorar a historia social e política das mulleres compostelás e facer visibles as súas experiencias. A autora titulou a súa obra Corpos exorbitantes, Rosalía de Castro, tradutora feminista en diálogo con Erín Moure. A gran poeta galega non precisa presentación, mentres que Erín Moure é unha recoñecida tradutora canadiana. O traballo, lóxicamente, non é sobre unha persoa descoñecida, sobre unha autora descoñecida, pero sí que trata unha faceta pouco coñecida, como dicía ela, de Rosalía de Castro como traductora. Sabemos que Rosalía de Castro traduciu, ou sabíamos, grazas a investigacións como as de María do Cebreiro, pero que me interesaba facer a min neste traballo era visibilizar, primeiro, un marco teórico que nos axuda a entender que a traducción é algo que nos afecta todos os días e que estamos vivindo en procesos de traducción constantemente e que é unha actividade que require responsabilidade política. Este galardón foi recuperado con motivo do Día Internacional das Mulleres como unha acción máis, grazas a un convenio entre o Concello e a Universidade de Santiago. O libro de María Reimóndez pode mercarse a un prezo de 8 euros. Mentres, o Centro Galego de Arte Contemporánea vende estrear a penúltima exposición da temporada. Leva por nome Lugar, continxencias de uso e trátase do primeiro proxecto de produción que o CEGAC pone en marcha reunindo as obras de 3 artistas do panorama artístico latinoamericano. Esta mesma tarde acaba de abrir o público no Centro Galego de Arte Contemporánea a exposición Lugar, continxencias de uso. Trátase do primeiro proxecto de produción que o CEGAC leva a cabo reunindo obras de artistas novas vinculadas ao panorama artístico latinoamericano. Susana González, a comisaria da exposición, recalcaba que o obxectivo é deslindar as fronteiras entre a arte e a arquitectura. Básicamente, lo que pretendemos con Lugar, contingencias de uso es un acercamiento a la significación existencial de la arquitectura, de igual manera que a las prácticas artísticas como espacio construido. Para ello, partiendo de esta idea inicial, pude elegir a 3 artistas, la mexicana Sofía Taguas, Patricia Esquivias, es española pero nacida en Venezuela, y Luciana Lamote, que es argentina. Me interesaba que las 3 fueran mujeres y que hicieran desde esa visión femenina trabajos muy contundentes. Cada unha das artistas traballa nunha dirección moi singular e o espazo e a acción sobre o mesmo son o nexo común entre as artistas. O secretario xeral Anxo Lorenzo volvía a facer fincapé en que se trata dunha exposición pioneira. Ademais son pezas, como acabades de escoitar, que ou ben foron producidas directamente para esta exposición ou foron recreadas e revisitadas tamén para a súa exposición e a súa exhibición aquí en Santiago, co cal eu creo que tamén é algo que hai que recoñecer e, por suposto, agradecerlle ás artistas. A mostra permanecerá aberta ao público ata o vindeiro 29 de outubro. Trátase da penúltima exposición que acollerá esta temporada o CEGAC. Non obstante, o centro manterá actividade durante o verán a través de obradoiros e do programa de cinema ao aire libre. O principal acollerá a semana que ven as representacións feitas polos grupos de teatro dos centros socioculturais da cidade. Serán case unha dúcia de actuacións realizadas por usuarios de todas as idades.
Os centros socioculturais de Santa Marta, o Ensanche, a Rocha, o Castiñeiriño, Marrozos, Fontiñas Conxo e Vite contan con grupos de teatro, algúns infantís e xuvenís e outros tamén de adultos. Para amosar o traballo feito ao longo do ano, o principal acollerá unha mostra que se vai celebrar do 27 ao 30 deste mes. Vanse representar 11 obras de teatro de distintos estilos, dende o clásico ata o moderno. As actuacións dos máis pequenos serán ás 6 da tarde, mentres que as representacións dos grupos de adultos quedarán para as 8:30 da tarde. A entrada é de balde. Imos agora ata a Praza da Quintana, que acolleu unha performance ca que se puso fin a un taller sobre moda organizado pola Universidade de Santiago. Este curso de verán levaba por título Cando o efémero se eleva a categoría do sublime, a moda, algo máis cun concepto. Cando o efémero se eleva a categoría do sublime, a moda, algo máis cun concepto, é o nome do curso de verán que a Universidade de Santiago xunto á Asociación Cultural Beltane vende ofrecer entre os días 19 e 22 de xuño na Facultade de Xeografía e Historia. Hoxe remataba cunha performance de Oteiza na Praza da Quintana. Os obxectivos deste curso da USC foron achegar o mundo da moda aos alumnos, dotándoos de coñecementos sobre moda medieval, moderna e contemporánea. Ademais, nas conferencias tamén lograron establecer unha relación entre a moda e a arte e axudáronos a comprender a industria téxtil actual e o comisariado deste tipo de obras nos museos. En clave deportiva, dende hoxe e ata o domingo, o baloncesto é protagonista en Santiago e que o Concello e a Federación Galega organizan unha edición máis, a cuarta, da Jamboree Nacional de Clubs de Minibásquet. 23 equipos, 11 masculinos e 12 femininos, participan dende esta mesma xornada e ata o domingo nun torneo de baloncesto que trae a Santiago a equipos de varios puntos do territorio nacional. Trátase da cuarta edición da Jamboree Nacional Minibásquet de Clubs, na que toman parte equipos de Galicia, Melilla, Asturias, Cantabria, Navarra e Castela e León. En total, a competición reunirá a preto de 350 deportistas que desfrutarán do baloncesto disputando 61 partidos no pabellón do Restollal e de Monte dos Postes. Que da un realce a lo que es el deporte de la canasta en Santiago, ¿no? Y no solo en Santiago, sino que es de ámbito autonómico y son equipos los que participan muy representativos de este deporte, tanto en masculino como en femenino. Igualmente, pues como he dicho, desde Melilla, Navarra, Asturias, desde todas las partes de la geografía nacional, pues indudablemente este torneo ya se conoce. Tras tantos días de calor abafante, moitos non daban crédito esta mañá cando caeron pequenas chuvias na cidade, pero tranquilos que parece que as precipitacións non farán acto de presenza na noite de San Xoán. Todos os detalles da predicción de seguido da man de Meteo Galicia. A situación meteorolóxica do venres vira marcada pola entrada de aire máis fresco e húmido dende o Atlántico con ventos frouxos de dirección variable. Así pola mañá agardanse ceos moi anubrados e pola tarde persistirán as nubes baixas no litoral norte, mentres que no resto os ceos quedarán despexados. Os sábados ceos permanecerán pouco anubrados ou despexados en xeral, con intervalos de nubes baixas e bancos de néboas nas primeiras e derradeiras horas do día. As temperaturas mínimas van descender e as máximas non terán cambios. O vento será frouxo do norte. O domingo a xornada estará pouco anubrada ou despexada en xeral, medrando nubes de evolución a partir do mediodía no interior. O vento soprará frouxo do nordés con intervalos de moderado no terzo norte, e as temperaturas mínimas non terán cambios e as máximas subirán. O venres en Compostela despertaremos con ceos cubertos e pola tarde irán despexando. As temperaturas máximas manteránse nos 24 graus e as mínimas baixarán ata os 17. Os sábados ceos alternarán nubes e claros durante toda a xornada. As temperaturas máximas baixarán ata os 23 graus e as mínimas ata os 12. O domingo teremos ceos despexados dende as primeiras horas. As temperaturas máximas subirán ata os 27 graus e as mínimas descenderán ata os 11. O vento será feble do nordés.
Antes de despedirnos, miramos algunhas actividades interesantes que lles propoñemos cada día na nosa axenda cultural. Isto foi todo pola nosa parte. A programación continúa en Correo Televisión co Preguntoiro, no que Silvia Castiñeiras entrevista ao escritor Maximino Pérez Abuín. Nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.